En este primeiro día de agosto, coa operación saída do Gran Tráfico prevé millóns de desplazamentos en España e en Galicia ata o domingo, máis de medio millón. Así que imos ver agora en directo as cámaras da DXT para ver como se circula a estas horas e comezamos pola avenida de Alfonso Molina na Coruña e xa máis os úrimos despois ata Vigo, ata Ponte de Rande. Agora na Coruña estamos vendo tráfico fluido bastante propio destas horas dun sábado e agora saltamos, como dicía, ata Ponte de Rande para vermos como está esta entrada e esta saída da cidade de Vigo. Hai bastantes vehículos, é certo, pero, como dicía, son unha situación que se repite habitualmente os sábados a esta hora e podemos denominalo claramente un tráfico fluido. Para garantir a seguridade viaria e tráfico, insiste na importancia dunha condución responsable. Entre os que se van de vacacións e os que volven, nesta operación especial de tráfico contan con que haxa moito movimento nas estradas. Ademais, o inicio de agosto coincide coa fin de semana e iso tamén inflúe no número de desplazamentos. Prevese que o aumento deses desplazamentos será maior e que terás en conta non só esos largos desplazamentos, senón tamén os cortos por festas, por un ámbito máis local, como accesos a praias, como accesos a eventos tanto lúdicos como deportivos que podan ocorrer en cada unha das zonas do territorio. Está previsto que haxa 512.000 desplazamentos nas estradas galegas, moitos por vías de alta capacidade, pero tamén por estradas secundarias, onde lembran hai que manter todas as medidas de seguridade. Quizás non as temos tanto en mente e consideramos que non debemos ter as mismas precaucións, pero nada máis lexos da realidade e, polo tanto, temos que cumprir esas obrigas igualmente. É importante extremar a precaución na condución e tamén poñer o coche a punto. O normal sería revisar líquidos, niveles de refrigerante, aceite de motor, auga dos limpias, revisar un pouco as luces, o estado da batería e, frenos e rodas, que sería o esencial para ir seguros e disfrutar do viaxe sen ninguna complicación. E ademais hai que lembrar a obriga de levar a baliza UVA 16 que se conecta coa DXT cando se activa.